vamos a hacer a pulmón, entonces están muy calladitos. Vale, ¿preparados? Tocaremos en el brazo. Conten un poco de Tribes que en la casa da marquesa vive una fantasma. Sacadlo. A fantasma era muy blanca, pero muy fea. Tan fea que daba moitísimo medo. O que máis le gustaba era asustar os nenos de Tribes. E cando pasaban pola rúa decía pero unha noite de Xamaín todo cambiou. O invitaron a unha festa. E cando se foi a poner guapo, Y ahora todos juntos. Cando no espello se